Thank you Bos días a todos. Volvemos a comparecer. Veño de manter unha xuntanza por videoconferencia cos representantes e candidatos dos principais partidos políticos que concurren ás eleccións autonómicas previstas inicialmente para o 5 de abril e tamén de manter unha longa reunión para avaliar o estado da situación da estado de alarma e da situación da sanitaria en Galicia. Quero, en primer lugar, sublinhar o ánimo constructivo deste diálogo por parte de todos os intervintes. O que está sucedendo é eh, novo, sin dúbida para todos, é novo para os cidadáns, é novo para o sistema sanitario, é novo para os gobernos e tamén é novo para os partidos eh, da oposición que estaban legítimamente centrados nas eleccións que non teñen eh, pois responsabilidade de gobernar neste momento. A mí me gustaría dicir, excluindo a Xunta de Galicia, porque non me corresponde dicilo, que en, termen, en termos xerais hai unha reacción moi estimulante por parte de todos. Cada un dende a súa óptica, dende a súa posición, coincidimos máis ou coincidamos menos, foi unha reunión fluida e unha reunión constructiva. Chegamos en Galicia e fora de Galicia en diferentes momentos, pero agora estamos todos no mesmo lugar, que conscientes da dificultade a que nos enfrontamos en todo España e tamén conscientes de que cada un ten que asumir e cumplir as súas responsabilidades individuais para poder cumplir a responsabilidade colectiva. Para todos, e así o constato despois de esta reunión, a loita contra esta pandemia non é que sexa unha prioridade, a loita contra a pandemia é a nosa única ocupación. Como saben, eh, quixen fixar esta reunión despois da conferencia de presidentes para poder explicarlles con detalle o alcance da mesma, cousa que fixe na primeira parte da reunión. En primeiro lugar, en todo caso, eh, tamén quixen informar e eh, informo a todos vostedes da situación sanitaria que nestos momentos, na, fai unhas horas, estaban nos hospitais eh, no Servicio Galego de Saúde. Nesto momento en Galicia hai 239 casos activos, 24, 245 detectados en total dende o inicio da crise, 181 nos seus domicilios, o 75,7%, 49 hospitalizados, o 20,5%, e 9 en UCI, o 3,8%. Se mantén eh, en dúas eh, personas, as que lamentablemente temos que madir unha terceira como falecementos. Esta mañá, no Hospital Universitario da Coruña, un paciente que tiña a patoloxía asociada, eh, lamentablemente perdeu a vida, ademais da súa patoloxía, como consecuencia adicional de esta infección non houve alteración tampouco no número de altas por momento temos 4 altas e quero neste intre volver a enviar o meu afecto ás familias que perderon o ser querido ás tres familias que perderon o ser querido e tamén o apoio, o noso apoio aos que están a vivir nunha situación de preocupación incluso de angustia hai razóns para preocuparse pero tamén hai razóns para confiar Como digo, quixen informarlle sobre o contido da Conferencia de Presidentes celebrada onte, e así como xa saben o Real Decreto do Goberno, establece que as comunidades autónomas quedamos o, mai, o baixo o mando e coordinación do presidente do goberno e dos ministros designados no propio Real Decreto que declara o estado de alarma. Hai unha serie de resolucións dictadas polo goberno central no día de onte e no día de antonte relativas a interior, relativas a transportes, relativas a sanidade que lóxicamente nos seguimos cumplindo como non podía ser doutro xeito. Hai unha maior eh, decisión de agrupación ou de agrupamento das informacións sanitarias que irá dando o Ministerio de Sanidade, non sabemos se si durante unha ou dúas veces o día. Nos, nos faremos eco unha vez que o Ministerio de Sanidade nos autorice para dar información de outras comunidades autónomas e do Conxunto de España e facer as valoracións relativas nas comparacións co, coa Xunta de Galicia, e decir, coa situación sanitaria de Galicia. Por outra parte, a comunidade sigue a ser representada polo seu goberno autonómico, insisto, tutelada, polos ministros e polo presidente do goberno, e reitero, Galicia vai a seguir cumplindo as instruccións do mando único que está ao fronte de esta situación de alarma. No ámbito das nosas responsabilidades seguiremos complementando as nosas competencias e seguiremos actuando de acordo con estas instruccións que recibamos en tempo real. Por outra banda, algo que quixen falar coa oposición, é eh, a situación na que está neste momento o noso sistema sanitario. E despois de dar os datos que acabo de referirlles teño que dicir que a resposta dos profesionais está sendo impecable. Neste momento estamos dando unha boa resposta a todos os casos. E hai, ademais, cada vez máis colaboración ciudadana que hai que agradecer. Hai unha menor frecuentación ás urxencias, o cual agradecemos dunha forma explícita, porque neste momento as ausencias hospitalarias máis que nunca están para patologías graves ou moi graves. Pero temos que seguir preparados para o que pode vir. En Galicia seguimos cunha uh, tasa de contagio aproximadamente a metade da tasa de contagio de media estatal, por tanto estamos mellor que o resto de España, o cual non significa, insisto, que nos próximos días a nosa situación se poda ir deteriorando e se poda ir aproximando a situación media do resto de España. Neste sentido, quero sinalar que onte pedín o presidente do Goberno que nos trasladara os estudios sobre as previsións que manesen diferentes escenarios para ir prevendo eh, distintas contingencias, refirme aos estudios epidemiolóxicos de como se prevé o pico e eh, o comportamento das próximas semanas nos distintos territorios de España en función dos modelos chinés, do modelo coreano, do modelo italiano e tamén do modelo de, da Comunidade de Madrid ou da Comunidade de Vasca ou da Comunidade de Rioja. Eh, todavía non temos ese estudo, en canto o teñamos, lóxicamente, traballaremos con máis seguridade. Así como é coñecido, eh, puideron percibir os usuarios, estamos reforzando as liñas gratuitas dos teléfonos, seguro que aínda temos algunha cola en algún deles, quero dicirles que hoxe en varios centros de saúde se iniciou a atención telefónica e eu agradezo aos profesionais que están atendendo telefónicamente dentro dos centros de saúde os seus pacientes eh, temos eh, en previsión probablemente a partir do mércores eh, contratar un novo servizo telefónico para garantir eh, que as esperas sexan as menores posibles. Reitero o que trasladei os grupos e o que onte trasladei a todos os ciudades de Galicia, a maior preocupación dentro de este contexto xeral de preocupación é eh, os suministros. Recibir as mascarillas, as lentes de protección, o vestimento de protección, en definitiva, proteger os profesionais sanitarios e tamén proteger as persoas que están dando servizo aos maiores ou que están dando servizo eh, nos ámbitos do, do comercio, da alimentación, en definitiva, de aqueles establecementos que permanecen abertos. Isto lle corresponde dende o día de onte pola noite ao Ministerio de Sanidade, de acordo coa abocación de competencias que fixo o propio ministro, que ten competencias para requisar calquer tipo de material funxible ou material mecánico, e, por lo tanto, para nos eh, o punto eh, álxido neste momento é eh, solucionar esa contingencia. Propuxemos tamén poder contar con residentes no último ano, como profesionais a todos os efectos, cousa que o Ministerio de Sanidade aceptou na resolución do día de onte, e tamén estamos preparándonos para dar a maior resposta posible nos momentos de maior intensidade. E, polo tanto, quero agradecer a disponibilidade que algúns emprendedores, como os donos dos hotéis, nos teñen trasladado no caso de que necesitemos medicalizar algún centro hoteleiro. A oposición fixo propostas, boa parte delas, coincidentes coas da Xunta de Galicia, se comprometeron en remitirlas por escrito, seguro que son útiles, sobre todo para avaliar a prioridade desas propostas. A maioría delas serán remitidas ao Goberno Central, que ten neste momento as competencias referidas na declaración de Estado de Alarma e as que se refiren á Xunta de Galicia, por suposto que serán benvidas. Tamén se fixeron propostas no ámbito da contención, eh, e iso tamén é importante. Nos acabamos de remitir ao Goberno de España eh, unha serie de propostas que onte lle trasladábamos ao presidente do Goberno, aos presidentes autonómicos, para que, no seu caso, se teñan en conta nas decisións económicas que o Goberno Central ten previsto adoptar no Consello de Ministros a celebrar o próximo martes, é dicir, mañán mesmo. Hai coincidencia tamén eh, mayoritaria por parte dos grupos eh, con representación parlamentaria. Eh, a todo nos preocupa a situación dos traballadores que poden quedar afectados, empezando polos autónomos. A todo nos preocupa eh, a situación das pequenas empresas, das medianas empresas, pero tamén das grandes corporacións. Nos preocupan, por suposto, os máis vulnerables as persoas máis vulnerables, as persoas sin recurso, as persoas en fogar, as persoas por debaixo do umbral da pobreza. En este sentido, estamos adoptando decisións dentro do primeiro día e tamén creemos que os profesionais de sanidade son, eh, desde o punto de vista de seguridade laboral, a maior preocupación de calquer goberno responsable. Mañá o goberno aproba o paquete de medidas económicas e sociais que leva días anunciando e eu, para poder completar o que decida, O goberno, pois, como digo, trasladei o presidente no prazo sinalado antes das 13 horas desta mañá distintas propostas. Si es parece, eh a proposta e os asuntos que consideramos que deben ser prioritarios foron expostas a os grupos dos eh dos grupos parlamentarios e tamén algún partido que non ten representación parlamentaria, pero que estuvo na reunión e non me vou a demorar en desglosala, simplemente eh facer fincapé en algunhas delas reiterar que a primeira proposta é a prioridade sanitaria. E por iso a primeira petición do Goberno da Xunta de Galicia, unha vez que o, o Ministerio de Sanidade requisa todo o aparataxe e eh, os funsibles, é que nos traslade, así o concretamos nas propostas, eh, pois todo tipo de material que necesitamos para prestar con maior seguridade, tanto a asistencia social como a asistencia a protección civil, e asistencia sanitaria, por suposto, que nos dote de equipamento, de produtos de protección e intervención. Así mesmo solicitamos ampliación do fondo de contingencia para o ámbito sanitario, toda vez que os ingresos da Xunta de Galicia polos propios impostos probablemente nas próximas semanas sexan cero ingresos e por conseguinte necesitamos un caudal de liña de presupostaria para ir eh, axustando o gasto o presuposto adicional ou extraordinario que necesitamos nos servicios sanitarios, así como nos servicios sociais. En canto a medidas financeiras, consideramos necesario a apertura de liñas de liquidez extraordinarias, moi extraordinarias, unha liña da VAIS, do ICO para todas as empresas, estamos falando de 400.000, 500.000 eh, millóns de euros, Esto é un, un plantexamento que ven eh, da República Federal Alemana. Pensamos que a economía ten que ter a seguridade de que os pagos eh, se van a atender, de que as liñas de crédito que solicitan as empresas, os bancos, as van a facilitar e para iso se necesita vales e o aval que lle interesa as entidades bancarias e o aval do propio Estado. A flexibilización das reglas fiscais para as comunidades autónomas. Coñecer os recursos financeiros que vamos a ter durante este ano, os recursos ordinarios, todavía non os coñecemos, e unha vez superada a crise, pois, lóxicamente, propoñemos facer un balance do impacto financeiro nas contas das administracións públicas, tanto da Xunta de Galicia como dos Concellos. No ámbito rural tamén propoñemos medidas como prorrogar, mentras dure o estado de alarma, todos aqueles contratos que vayan perdendo a súa vixencia, por exemplo, os contratos de recollida do prezo do leite e outros, evitar así unha situación de internidade para o agricultor e o gandeiro, tamén no ámbito do transporte público, creemos necesaria limitar a capacidade dos servizos do transporte público de viaxeiros por estrada, ferroviarios, aéreos e marítimos, eh, de acordo co contexto do eh, da resolución do ministerio, así como un fondo de contingencia para evitar ertes no sector do transporte. En canto aos suministros, Votamos en falla no decreto que se engadan os servicios básicos de abastecemento e saneamento ou os de suministro de enerxía eléctrica, xa que todos, evidentemente, son básicos para a población, e o capítulo, aparte, merece, por suposto, as medidas de apoio ao tecido productivo. Para evitar a súa destrucción irremediable de algunhas empresas durante esta crise e permitir a súa recuperación cando se volva a normalidade de productiva. Reclamamos, pois, facilitar a liquidez nos sectores afectados con tres grandes bloques de, eh, de medidas. Insisto, inxectar liquidez a todas as administracións para que podamos non só non recibir ingresos dos impostos propios, senón aprazar as taxas, os precios públicos e calquer tipo de figura tributaria. Unha liña do ICO para aportar liquidez tamén ás administracións públicas e aprazarse en custe o pago da cota de préstamos a empresas e autónomos. No referido a autónomos, queremos que se exima do pago do 100% da cota aos afectados e extender unha tarifa plana de autónomos unha vez se decrete o fin do estado de alarma. E tamén propoñemos outras medidas de apoio e de exención de pagos e impostos a traballadores por conta allea e as empresas, con independencia do seu tamaño. Calibramos o apoio ás empresas, algunhas delas, xa temos relatado, fai unhos instantes, pero as calibramos en función do volumen eh, de traballadores e eh, do volumen de importancia por facturación das propias compañías. Entro no último asunto tratado cos eh, representantes dos grupos políticos. Falamos, lóxicamente, das eleccións autonómicas que estaban previstas celebrar o 5 de abril. Como xa levo defendendo unha semana, todos coincidimos xa en que esas eleccións non se poden celebrar en ningún caso na data inicialmente prevista. Por tanto, non se poden celebrar as eleccións autonómicas o próximo 5 de abril. Para min, hai xa motivos desde fai días e, por tanto, para min estaban desconvocadas desde fai varios días e algunha semana. O que falta só é executálo formalmente, agora, ademais, co aval de todos os grupos políticos. E así o articularemos legalmente. Alguns partidos falaban de cando se fixaría a data, se era razonable fixar a data de forma inmediata, incluso con alguna data certa. Nos pensamos que neste momento non parece posible fixar unha data certa en ningún caso nin andar dando voltas sobre eh, datas certas, creo que todos debemos estar a outra cousa. Mañá vamos a volver a reunirnos, eh, o goberno da Xunta de Galicia e eu mesmo me comprometo e me comprometín co resto dos grupos eh, políticos a, a adoptar dúas decisións. En primeiro lugar, deixar sin efecto as eleccións autonómicas convocadas e en segundo lugar en reactivar as eleccións autonómicas de acordo co unha normativa que estamos construindo e que mañá se porá a disposición dos partidos políticos para a súa avaliación e para o seu coñecemento explícito, tamén adxuntando un informe da asesoría xurídica xeral para conocer e avaliar eh, ese texto que vamos a intentar redactar entre esta tarde e mañá pola mañá para poder entregar os grupos. Tamén me comprometí en que unha vez que ese texto se remita aos grupos, unha vez que ese texto coñezan os eh, grupos parlamentarios, remitir ese texto a xunta electoral para que a xunta para oír a xunta electoral antes de aprobar definitivamente a suspensión ou deixar sin efecto a data do 5 de abril e reactivar o período electoral de acordo cos condicións de un proxecto de decreto que aprobaría o goberno de Galicia. Oxalá podamos estar pronto falando de eleccións, porque quere decir que superaríamos esta situación, pero polo que a min respecta as eleccións, reitero, están absolutamente fora da axenda do goberno e do seu presidente. A elección prioritaria, a elección única, a elección que temos neste momento todos os galegos é derrotar a pandemia. Esa é a elección que lamentablemente está convocada e non sabemos durante tanto tempo ou canto tempo vai a durar esa convocatoria. A democracia galega é unha democracia madura que aprendeu a priorizar a súa unidade nos momentos críticos Este é un momento crítico que requiere xuntar vontades nunha soa dirección e os cidadanes galegos xa o están facendo cun compromiso exemplar que debe enxernos de orgullo e que debe continuar mentras a situación non estea superada. En definitiva, o igual que onte, por máis diferenzas que poda haber no presente e puido haber no pasado, eu quedome con todo positivo, tanto da actuación do Goberno Central, como da resposta da inmensa maioría dos presidentes autonómicos, como tamén da reunión que acabamos de manter cos grupos políticos en Galicia. O que temos por diante é difícil, e volvemos a reiterar, será moi duro, pero temos que ser fortes porque Galicia xunta é máis forte. Enfrontámonos a un problema que non vivimos nunca antes, pero tamén podemos facel, facernos máis fortes que nunca se estamos máis unidos que nunca. Quero reiterar, o direi sempre que teña comparecencia, o meu recoñecemento a todos os profesionais da sanidade. A todos. O personal facultativo, por suposto. O personal de enfermería, a todos os técnicos, a todo o personal sanitario, a todo o personal non sanitario, a todo o personal de xestión dos eh, áreas de atención primaria, e de, dos hospitais, a todos os equipos directivos das áreas de saúde. Por suposto, a todos os médicos e a todo o personal sanitario de todos os centros de saúde e dos puntos de atención continuada. O meu agradecemento a todos, tamén os que están traballando, os que están garantindo os suministros, os que están facilitando a alimentación de todos os galegos sin restricciós, a todos os farmacéuticos, a todo o personal das ópticas, a todo o personal sanitario que ten consulta e que, grazas a manter a súa consulta aberta, pode desconsestionar as consultas dos Servizos Sanitarios Públicos, a todos os que están traballando en Servizos Esenciais, a todos os empregados públicos que viñeron hoxe a traballar, e a todos tamén os empregados públicos que están localizados e que están teletraballando na súa casa. A todos eles. O meu agradecemento explícito ás forzas e corpos de seguridade do Estado que velan porque se cumpla a legalidade que é o mesmo velar por nós. O meu agradecemento e comprensión e implicación a todo o povo galego que está demostrando que sigue ser un povo exemplar. Eu quero tamén reiterar o meu compromiso o meu compromiso de que imos estar lealmente o carón do goberno de España, coordinados e seguindo as súas instruccións nos asuntos que o goberno central ten abocado para sí. Os diferentes partidos imos estar xuntos e aquí xa ninguén ten siglas políticas. A nosa sigla é a sigla do povo de Galicia e a sigla da responsabilidade. E tamén teñen a miña palabra de que eu non me vou a mover de aquí ata que os galegos poidamos por fin respirar tranquilos. Eso creo que a miña obriga, como presidente do Goberno da Xunta de Galicia, como presidente de Galicia, vou a cumprir a miña obriga como calquera de ustedes a cumprirían se si están no meu lugar. Vamos a seguir traballando e non esquenzan que deben de seguir cuidándose. Moitísimas gracias e boas tardes. Sí, Radio Televisión de Galicia. Na situación actual, vostede continuará a ser a única persoa competente para convocar as novas eleccións. En que prazo, eh, se é partidario de que coincidan outra vez coas vascas e incluso coas catalás? Eh, de acordo coa información, que me facilita a Asesoría Jurídica Xeral. A Asesoría Jurídica Xeral entende que o órgano competente para convocar eleccións eh, sigue sendo o presidente da Comunidade Autónoma. Así o entendeu esta mañá o presidente do Goberno Vasco. Eh, en segundo lugar, mañá vamos a ter unha xuntanza. Todos os grupos políticos eh, nos gustaría, se si legalmente é posible, que as eleccións se retomasen no punto en que se suspenden. É dicir, se si levamos varias eh, semanas de precampaña, agotados os 54 días que tiñamos agotados desde que a convocamos en febreiro, que se suspenda e que se reactive no mesmo punto eh, en que decidimos deixada sin efectos. Eso é o que os grupos hoxe Eh, digamos que consensuamos, cuestión distinta, e que eso legalmente se poda facer, e isto é o traballo da asesoría xurídica que non lo refira e a partir de mañá vamos a intentar buscar unha fórmula jurídica para dar un pouco de certidume dentro do estado de incertidume no que estamos. Evidentemente as eleccións nunca se poden celebrar na mentras non finalice o estado de alarma declarado polo goberno central e na mentras non se non finalice o estado de emerxencia sanitaria declarado pola Xunta de Galicia. Só so, cando se den estas dúas consideracións se pode retomar o período electoral. Como estas dúas consideracións son indeterminadas e incertas, o texto do decreto que estamos amparando, que estamos eh, construindo, ten que considerar estes dous elementos esenciais. Por tanto, hoxe o que quedamos e acordamos, en primeiro lugar, deixar sin efecto a convocatoria para o 5 de abril, e en segundo lugar... Eh, retomar as eleccións no punto en que as deixamos a través de un decreto que será eh, escoitada ou remitido previamente á xunta electoral para escoitar e oír o que a xunta electoral nos propón. Sobre se si van a coincidir coas vascas ou non, non o sabemos con exactitude, entre outras razóns, porque non sabemos cando vai acabar o estado de alarma sanitaria en Euskadi. Sabemos que o estado de alarma en España o lógico é que acabe o mismo día, pero o estado de alarma sanitaria en Euskadi non sabemos cando acabará. A súa situación epidemiológica hoxe é distinta a de Galicia, pero pode ser que a de Galicia pois pode ser distinta a de Euskadi cando eh, pasen unhas semanas. Si me gustaría, desde o punto de vista de principios básicos, os que me veño atendo dende o ano 2009, no ano daza 2016 e ata agora, 20, me gustaría. O cual, insisto, isto non podo acreditarlo nin confirmarlo porque non sabemos o estado de alarma sanitaria como vai evolucionar en Euskadi ou en Galicia. E se si coincido non cos catalanas, o ignoro absolutamente. Non sei eh, calé o posicionamento do, presidente da Generalitat. Si, sí, en esta liña, Faro de Vigo dice que en Euskadi concretaron celebrar eleccións o primeiro domingo libre tras o levantamento do estado de alarma. Sí, si é partidario de tomar a mesma decisión. Sei que hai un acordo eh dos grupos parlamentarios eh dos partidos políticos en Euskadi. Sei que o Lehendakari, porque efectivamente estivemos en contacto eh ten previsto esa regra con carácter xeral e eh, sei que o Lehendakari vai tamén escoitar a Xunta Electoral Vasca. Por tanto, Nos parece que eso pode ser unha fórmula eh, apreciada e apreciable por parte dos grupos políticos en Galicia. Hai unha diferencia: os grupos políticos en Galicia entenden que se debe de retomar no punto en que se suspenden, es decir, si agotamos 15 días dos 54, pois eh, estos 15 días non se podrían recuperar, sin embargo, a decisión, polo menos a que coñecemos un goberno vasco, é que o goberno volve o goberno vasco a reabrir o período de 54 días. Aquí hai unha discrepancia entre a decisión do goberno vasco e do o, entre aspas eh, o consenso básico que chegamos hoxe eh, dos grupos con independencia que teñamos que testar eh, xurídicamente que é o traballo da asesoría xurídica xeral. Por conseguinte, neste momento é moi difícil eh, poder saber con exactitude eh, si se si isto vai a, ser idéntico ou non. Creo, en todo caso, que, por razóns de prudencia e seguridade jurídica, debemos de extremar eh, o informe e o estudo jurídico para que esta, digamos, esta innovación que vamos a producir no ámbito electoral de España seja unha innovación sustentada eh, sólidamente sobre bases xurídicas ben construídas eh, Praza Pública eh, comenta que dende hai máis de dúas semanas hai 12 altos cargos xuntos da xunta vacantes por concorrer en as eleccións. Eh, prevé facer novos nomeamentos para eses cargos? É certo, eh, hai unha serie de altos cargos da xunta Galicia que están vacantes desde o punto de vista de centros directivos. En todo caso, todos esos centros directivos teñen unha persona, un cargo que está asignado a esa responsabilidade as xefaturas das delegacións territoriais están asumidas polo secretario xeral da delegación e, por tanto, eh, ese órgano está eh, delegado na Secretaría Xeral e está funcionando con normalidade, e, pois, os altos cargos da Xunta de Galicia tamén teñen delegacións noutros centros directivos. Eh, en todo caso, non hasta que teñamos un escenario do decreto de nova convocatoria electoral, non creo que, forme parte das preocupacións do goberno facer esos nomeamentos e en función de como vai indo a evolución epidemiológica en Galicia iremos vendo se si isto vai para longo, pois se si tomamos alguna decisión ou non. En todo caso, non me preocupa este asunto neste momento. Eh, Cadena Ser eh, pregunta que pasa co Parlamento de Galicia, se funcionará só a Diputación Permanente, se si a selección se demora un moito tempo. Si, sí, o Parlamento de Galicia está disolto, non hai posibilidades legal, polo menos non coñecemos ningunha posibilidade legal de deixar sin efecto a disolución parlamentaria. Cando o Parlamento está disolto, funciona a Comisión Permanente, a Diputación Permanente, perdón. Quedaron os grupos parlamentarios en avaliar as distintas formalidades e fórmulas e eh, frecuentación de funcionamento da Diputación Permanente. Eso é un dos compromisos que asumimos na mañan de hoxe aquí agrupamos as de eleccións, ahora pasamos as relativas ao coronavirus. Eh, el diario.es pregunta que está sucedendo na frontera con Portugal al respecto de límites e controles de mercancías e cuantos centros médicos privados han sido intervenidos por la Consellería de Sanidade, cuantos profesionales e con que órdenes e indicaciones. En primer lugar, eh, a competencia para concretar o tráfico de mercancías e de persoas na frontera con Portugal a competencia exclusiva do Estado, Si sí, é certo que eu lle eh, pedín ao presidente do goberno, dunha forma explícita, tamén ao presidente de Extremadura, que fixiese controles, eh, establecese un operativo de común acordo co, co goberno portugués, cousa que, eh, polo que se nos di, eso está implementándose e está funcionando. Hai controles na fronteira entre Portugal e España a través de Galicia e entendo que en toda a fronteira eh de Portugal e de España, é a fronteira máis longa de toda a Unión Europea. Por conseguinte, é necesario blindar esa fronteira de acordo cos mecanismos entre os dous eh gobernos da República Portuguesa e de España. Eh, outra pregunta, sí, a ah, cuántos sí. centros más? Eh estemos temos preavisado a todos os eh centros sanitarios concertados ou privados? da necesidade de manter unha comunicación permanente do grado de ocupación, por suposto, de todas as incidencias sanitarias e están todos preavisados. Ademais, o ministro de Sanidade eh, faculta os servicios de saúde de forma explícita a ocupar, cando se xa necesario, eh, esos centros concertados ou privados. Neste momento, con recursos propios do Servicio Galego de Saúde, digo, neste momento, son suficientes. Pero temos ese colchón, autorizados por, eh, polo Goberno Central, polo Ministro de Sanidade, explícitamente os servizos sanitarios para poder utilizar toda a infraestructura dos hospitais privados ou dos hospitais concertados. Insisto que neste momento non é necesario para o Servicio Galego de Saúde temos aforos e temos eh, personal para poder eh, ofrecer un servizo de calidade. Galicia Confidencial pregunta se hai algún protocolo para coñecer o número de afectados e ingresados eh que hai uns días actualizávanse a información tres veces por día e que agora xa non. Eh se hai algún protocolo para realización de probas diagnósticas porque en Cataluña e Madrid xa se limitou a casos severos. Eh é certo que o Ministerio de Sanidade nos mandou eh digamos que un recordatorio sobre que só lle corresponde ao Ministerio de Sanidade informar da do grado da pandemia. Nós entendemos que iso é compatible con que Galicia siga informando da súa situación sanitaria, e o seguimos facendo, pero é certo que a toma de, de información eh, acaba de abocarla para sí o Ministerio de Sanidade. Por tanto, nos, non temos información do resto de comunidades autónomas, como teñemos antes, ata que o Ministerio de Sanidade non a remita o que sí creo é que nos debemos de seguir informando a Galicia da situación sanitaria de, do noso sistema público de saúde eh, en conxunto de todo o sistema sanitario galego. Eh, a segunda cuestión era... Eh, si había algún protocolo para a realización protocolo. de pruebas diagnósticas. É certo que ontem houve unha videoconferencia, eh, no momento que o ministro de Sanidade estaba comparecendo en Moncloa, houve unha videoconferencia entre os conselleros de Sanidade e eh, o secretario xeral do Ministerio de Sanidade e aí se valorou eh, me gustaría ser preciso porque non coñece exactamente eh, cal é eh, a mensaxe se valorou a oportunidade de facer esa proba só ás persoas que acudan a urxencias, e eh, ás persoas que demostren un grado de afectación clara Nos, en Galicia eh, de momento seguimos facendo probas Por tanto, vamos a intentar seguir facendo probas porque nos parece que dá máis eh, seguridade aos pacientes, eh, dá máis tranquilidade a esos pacientes, sobre todo pacientes con sintomatología ou personas en, con eh, situación de risco. Pero é certo que, polo que sabemos, en alguna comunidade autónoma o Ministerio de Sanidade tamén está valorando a posibilidade de que esas probas se fagan exclusivamente para o personal que acuda ás urxencias sanitarias. Insisto, en Galicia estamos facendo probas como estábamos facendo con normalidade en días anteriores. Se si hai alguna, algún eh, instrucción do Ministerio de Sanidade que nos obriga a deixar sin efecto o protocolo de proba, o diríamos a, a todos os galegos. Si, o que hai é unha voluntariedade dos centros de saúde para que os que queiran poder seguir facendo probas, nos, mentras teñamos logística nos laboratorios de microbiología, seguiríamos facendo probas. Informativos Telecinco se refiere a, la, a, protestas de profesionales sanitarios por falta de medios e pregunta si está al tanto de que existe este problema e que le parece que los sanitarios estén trabajando sin equipos de protección adecuados para minimizar los riesgos del contagio. Onte quedou claro que o principal problema que temos desde o punto de vista sanitario, que en consecuencia o principal problema que temos neste momento, é a ausencia de suministros suficientes de protección, mascarilla, gafa, eh, bata, eh, e eh, isto pola noite o Ministerio de Sanidad asumiu a responsabilidade de facilitar estes suministros. Pode haber en algún momento concreto, en algún hospital concreto, en algún servicio concreto, Alguna, uh, alguna tensión pero uh, neste momento entendemos que as tensións en Galicia son menores e o criterio xeral é que temos eh, ese tipo de suministros. É certo que e así o notificamos o goberno por escrito na mañan de hoxe que necesitamos mascarillas e necesitamos le, eh, gafas e outro material uh, para as residencias da terceira edade e tamén para a, xuda a domicilio e a protección civil. Por conseguinte, no insisto, isto é o primer problema que temos neste momento. Material suficiente de abondo para proteger a todo o personal que teña un contacto. Por suposto, nos hospitais, eh, nos puntos de atención continuada, pero tamén o resto de profesionais non sanitarios que están atendendo nas residencias da terceira edade, no, no servicio de axuda ao fogar, e eh, tamén a outro personal que pode estar atendendo en servicios que se mantenhen abertos ao público. La Voz de Galicia podría valorar a carga asistencial dos centros médicos hospitalares de Galicia a día de hoxe e a marxe de resposta para os vindeiros días. Eh, por outra parte, tendo en conta que Madrid acapara casi a metade dos infectados, como vería a xunta que se mobilicen recursos humanos de Galicia para atender casos noutros no territorios? A carga existencial a data de agora non a posúo, O que sí temos eh, nos últimos días fixemos unha cata de información nos servizos de urxencia, que son eh, os que entran os pacientes eh por aí, polo menos se fai un primer triaxe, posteriormente se suben a planta para eh, estar pouco tempo en urxencias. As urxencias hospitalarias en Galicia ata onte, hoxe non teño os datos estaban disminuindo entre un 20 e un 25%. Eso quere decir que os, o, a xente, os galegos, cada día somos máis conscientes de que se si non é grave ou moi grave, eh, non acuden a ausencias. E iso é fantástico porque nos deixa espazo e nos deixa operatividade para atender eh, as, as persoas con un sospeita de contagio polo virus. E desde o punto de vista asistencial, pois baixamos a presión asistencial, eh, perdón, baixamos a atención, eh, estamos reprogramando consultas, probas diagnósticas e actividade quirúrgica para ter eh, camas de, de UCI e de reanimación dispostas ante calquera eventualidade. Hai hospitales onde estamos máis eh, con maior presión, Hospital da Coruña, por exemplo, hai outros hospitales que polo número de casos que están nunha situación de menor presión asistencial, pero Como non sabemos a evolución epidemiolóxica do virus, pois todos os hospitais están en, en activados ante esa eventualidade de necesitar camas de UCI ou de reanimación ou habitacións eh, de aislamento para eh, as persoas infectadas. Sobre todo, insisto as persoas eh, que están eh, con edades superiores a 70, 75, 80 anos, que eh, o a zona que máis nos preocupa. En todo caso, o número de hospitalizados ás 9 da mañá eran 49. 49 hospitalizados no conxunto de Galicia, evidentemente, non son eh, preocupación desde o punto de vista de ocupación eh, sanitaria. E no ven UCI, o 75,7% dos pacientes están na súa casa o cual significa, por lo tanto, que non hai unha tensión de hospitalización, pero pode haber, pode haber, insisto, nos próximos días. Eh, si, sí, volviendo a las pruebas, Europa Press, eh, saber si se puede computar el número de personas que están contagiadas con síntomas, pero la que no se les ha hecho la prueba, y cuál es la espera media de realización de las pruebas. No, no podemos computar el número de personas que pueden estar contagiadas, porque a mayoría de esas personas non o lo saben, e, polo tanto, é imposible saber cantas persoas están contaxiadas. Se si unha persona non refire síntomas, non o sabe nin a persona nin o sabe o sistema sanitario. Sobre a pregunta anterior eh, de se si podemos desplazar médicos á Comunidade Autónoma de Madrid, pois, evidentemente, se si nos temos médicos disponibles e a Comunidade Autónoma o necesita, eh, por suposto que en casos de eh, alarma como este, de emergencia sanitaria, sempre estamos a disposición. En todo caso, isto sería probablemente coordinado polo Ministerio de Sanidade, pero nos interesa moito que Madrid eh, vaya ben, porque eso supón, dado que o foco de maior incidencia despois da Rioja, pois supón que eh, empezaríamos a vencer eh, o problema. E en relación co outra pregunta, non sei exactamente cal é a, a demora media, o que si sabemos é que actuamos en función do que refiro o paciente non é o mesmo un paciente cun grado de febre alto que un paciente con grado de febre medio. E tamén non é o mesmo un paciente cunha idade eh, superior a un paciente, pois, un adolescente ou unha persona de mediana edade que vai a respostar con carácter eh, xeral, pois, ben, e vai a superar a ese virus, e insisto, con carácter xeral. E última, ABC eh, pregunta, cales foron as principais discrepancias que atoparon unha reunión eh, se isto foi o que alongou o encontro eh, virtual? Bueno, non é fácil eh, valorar unha situación inédita. Non é fácil eh, o consenso político e o marco xurídico e hai que ensamblar o que queren os partidos políticos e o que permita a legislación. Un consenso político sin amparo legal sería unha irresponsabilidade de aprobalo eh, o amparo legal probablemente poda limitar os consensos políticos. Creo que o lóxico é facer un informe xurídico, un informe en dereito, argumentado e sólido, e a partir desde aí, construir un marco no que nos podemos mover. Que se nos diga que capacidade temos para decidir e que espazo podemos tomar decisións. Eso, digamos que nos chegou un pouco de tempo chegar a esa conclusión, porque eh, se si hai consenso político, entón xa redactamos o texto deste xeito. Suspendemos e reactivamos as eleccións no momento eh, en que as podamos celebrar e deixamos por eh, superada os días que levamos invertidos na campaña electoral. Bueno, eso que un consenso político non sabemos se si no marco xurídico ten garantías. Por exemplo, no goberno vasco fixeron o contrario. Supoño que para buscar a maior garantía reestableceron a posibilidad de retomar os 54 días dende de a convocatoria do Lenda Cari. Por o seguinte, digamos que eh, o que máis nos levou é establecer as reglas de xogo. A regla de xogo ten que ser o consenso político ten que ensamblarse no ordenamento xurídico, e non o contrario. Primeiro está o ordenamento xurídico e despois está o consenso. Se si se ensamblan as dúas cousas, entón eh, será perfecto. Se si polo contrario queremos facer algo que o ordenamento xurídico non o impide, pois eu, desde logo, propoño como responsable das competencias eh, de presidente da xunta que eu non vou a, a dictar ninguna norma previa advertencia da súa ilegalidade ademais de todo isto, temos que oír a xunta electoral. Por conseguinte, isto ten complexidade. Consenso, marco xurídico e escoitar a xunta electoral e posteriormente o goberno, con, en este caso o presidente da xunta, decidir. Comprenderán que iso eh, ten pois, algunhas complicacións. Pero, en fin, a reunión foi positiva, concretamos o marco, avanzamos nese marco e eu espero que antes dos xoves, antes dos xoves que comenza, comenzaría a campaña electoral sobre unhas eleccións que xa acordamos que non se celebren, si é posible antes dos xoves que comenzaría a campaña electoral, ter xa unha, uh, un decreto que deixe claro e definitivo que este asunto queda para o pasado, que agora nos vamos a centrar nos temas sanitarios e que cando se levante a alarma sanitaria e o estado de eh, a sanitaria e o estado de alarma no país, retomaremos as eleccións autónomicas. Algo máis? Pues, moitísimas gracias, como sempre, e boas tardes.